A privatización das eléctricas foi un roubo á maioría e que creou coa excusa de liberalizar todo o contrario, un oligopolio que con má férrea saquea a toda a ciudadanía. E agora, ante o perigo de que se opte por outras opcións a ciudadanía para abaratar o custo do seu recibo da luz, optando polo autoconsumo, pola propia producción de enerxía, o ministro Soria, o Partido Popular, está legislando para obrigar aos consumidores a ter que pasar por estas grandes empresas, por oligopolio. O sea, si prospera o decreto de autoconsumo do Partido Popular en Madrid, os autoconsumidores, os que teñen placas solares ou aerogeneradores na súa casa, van ter que pagar máis polo mantemento da liña que os consumidores que consumen as grandes eléctricas. O único objetivo é que a xente siga consumindo as grandes eléctricas, nada máis. E diante disto, todos temos que decir de que lado estamos, se o interés xeral ou o interés das grandes eléctricas. Polo que se ve, o goberno español está do lado das grandes eléctricas, e polo que vemos, a Xunta de Galicia tamén está do lado das grandes eléctricas, porque non se opón a unhas medidas, a unha reforma enerxética que perxudica a cidadanía e perxudica a Galicia polo seu potencial para ter outro modelo. Galicia pode ter un modelo de producción de enerxía máis barata, máis limpa, e o único impedimento son os intereses deste oligopolio. Ni siquiera a Xunta de Galicia, o Partido Popular a nivel de Estado, aplica a directiva europea. A directiva europea que se observa na realidade en Dinamarca ou Alemania, cando se ve unha presencia masiva de paneis solares, de pequenos aerogeneradores, prefieren eliminar a enerxía nuclear ou tal por unha producción descentralizada de moitos e de pouca enerxía, frente a aquí que apostan que produzan os poucos e moita enerxía. Teñen unha tramitación moi fácil para a propia autoproducción, etc. ¿No? Por lo tanto, neses países sí que buscan o interés xeral. Neste país non. Galicia ten un potencial enorme para ter ese modelo máis beneficioso para todos e, en cambio, non se aposta. Se aposta por defender os intereses das grandes. Habería que tomar moitas cuestións, decisión sobre cuestións moi importantes, por exemplo, darlle luz, que é o que pedimos nos na enmenda, unha auditoría. Hai que darlle luz, hai que saber como se fixa o precio da electricidade, que o sei para a cidadanía, como se fixa o precio da electricidade, que non sabe, como se fixa, pouca xente o sabe, por iso poden perpetrar a estafa. Como se fixa o déficit tarifario, tamén habería que verlo. Canto costa o mantemento das redes eléctricas, tamén habería que saberlo. Esa é unha das cuestións fundamentais. Polo tanto, aquí hai que saber de que lado se está. O señor Feijóo fixo unhas declaracións onte, en frente do embalse de Belesar, e dixo que de aí que se teña intensificado a folla de ruta de cara a promover as enerxías renovables, a acrecentar o aproveitamento dos principais recursos autóctonos e lograr a captación de investimentos para este tipo de enerxías. E aí a necesaria implicación e colaboración do sector. Citaba datos de producción do ano 2011, claro, a este señor non sei que non pode creer, xa despois de mentir tanto. Citaba datos do ano 2011, porque se cita do 2012, verá que xa perdemos postos. Economía digital, non é o Pravda. Galicia cede el liderato del sector eólico tras el fiasco del concurso. El sector eólico gallego ha pasado a ocupar una posición de privilegio en el Estado, referencia en energía generada y potencia instalada, a perderse en un grupo de 4 comunidades lideradas por Castilla y León, que produjeron casi el 70% de electricidad de origen eólico consumida en España el año pasado. En el año 2010, el sector eólico gallego fue el que más aportó al sistema eléctrico, una posición que mantuvo casi inalterable desde 2006, según los datos de Red Eléctrica. Solo Castilla-La Mancha, con más potencia instalada, 3.806 megavatios frente a los 3.311 instalados en Galicia, podía competir entonces con el viento gallego. Mientras comunidades como Castilla y León o Andalucía experimentan un crecimiento sin precedentes, Galicia está estancada. En la comunidad castellano-leonesa se instalaron 2.176 megavatios. En Galicia, en el mismo periodo,
348. Este é o fracaso evidente do señor Feijóo e do seu concurso eólico. Moitas gracias.